Segundo o BNG, o Concello decidiu alugar en xuño de 2018 esta parcela en Avesadas para convertela nun segundo aparcadoiro disuasorio. Cunha superficie duns 3.400 metros cadrados, daría cabida ao redor duns 150 coches. Daquela iniciouse unha actuación para acondicionar a parcela e convertela nun parking gratuito, pero ao pouco as obras foron paralizadas. Cal é o motivo polo cual este aparcamento está sin preparar? Si ten pensado cal é a súa previsión de poñelo a funcionar, e por outra parte lle preguntamos, oiga, se levamos 2 anos pagando o alugueiro dun solar que non estamos usando para o que o alugamos, contempla o partido no goberno, o Partido Popular e o goberno do Concello de Ribeira deixar de pagar este alugueiro? Porque se non se vai usar para o fin, para o que estaba programado, e por outra parte, canto levamos pagado xa en alugueiro desta leira? Para o BNG a situación a día de hoxe é moi distinta da que se pretendía. A zona está a ser empregada como depósito e vertedoiro de entullos. Como podedes ver, está claro que isto non é un aparcamento disuasorio. Isto é unha leira alugada, que está paralizada, que se usa para verter escombros, e que, cando a xente ve un ricuncho, se mete. Pero isto non é o aparcamento disuasorio que quere o BNG. Por iso queremos denunciar este feito, a ver se dunha vez, ou unha de dúas, ou se pon a funcionar, ou se deixa de alugar. Os nacionalistas seguen coa súa aposta por dotar a Ribeira de aparcadoiros gratuitos, pero estes deben cumprir, segundo eles, unhas mínimas garantías, para que veciños e visitantes deixen os seus vehículos con maior seguridade. Por outra banda, dende o BNG seguen a insistir na necesidade de municipalizar o aparcadoiro do Centenario, con tarifas reducidas e bonificacións, aumentando así as plazas de aparcamento en pleno centro da cidade, e fomentando de paso as compras no comercio e o consumo na hostelería local.